grupo que sodes Asociación das Covas. Si esta festa non existese a día de hoxe, posiblemente tampouco existirían as covas, porque hai moitas covas que se arreglan, que se visten de gala. Onte tuve unha oportunidade de estar na miña cova, que o meu cuñado dixo, "Tens que limpar a cova", pois e fomos. Estaba pois a Lourdes limpando a súa, estaba o Andrés, estaba todo o mundo, estaba sobre todo o meu cuñado con unha ilusión e unha dedicación sorprendente, preparando a cova para eses visitantes. Ese traballo de conservar as covas é gracias a que esta ceremonia a día de hoxe celebrase. E a segunda parte importante que ten o Día das Covas, o día de hoxe, o día de mañá, é ese efecto, eu chamo pegamento. Porque gracias a este momento, toda a xente de Vilamartín temos unha excusa perfecta para encontrarnos. Eu a veces, o resto do ano, dicen, cando veis? Verás pas covas. Naide me pregunta se veño para a Navidad ou se veño para o Día de Todos os Santos. Virás pas covas. Entón, esa é outra das partes fundamentales deste traballo que estades facendo. Así que penso que isto é un esforzo colectivo, que ten que seguir sendo colectivo, así que propoño que este aplauso final, que sei que vais desagradar, que sea dividido en 3 partes. 1 para a organización, 2 para a xente de Vilamartín e 3 para os coveiros.